Imos agora coa información deportiva. O Rotogal queda ás portas da vitoria no derbi galego. O Dumbría remonta na cachada para levarse o triunfo por un axustado 2-3. A emoción estivo servida este sábado na cachada. O pabillón, coas gradas cheas, abriu as súas portas para acoller o derbi galego entre o Boiro Voleibol e o Dumbría, choque que se auguraba igualado e que non foi apto para cardíacos. Os dous equipos mandaron en diferentes partes do encontro, pero finalmente o triunfo caeu do lado visitante, logo de ser superiores aos boirenses no quinto set. O primeiro xogo foi unha boa mostra do que se vería no parque da cachada. A igualdade imperou unha meirande parte do mesmo, aínda que no final o primeiro punto decantouse para o Dumbría por 22-25. Empezou mal o Boiro, que recuperou sensacións no segundo set. Os pupilos de Adrián Alves amosaron a súa contundencia en ataque e comandados por Martín Casais e por Jean-Louis Figueroa puxeron igualada no marcador cun claro 25-19. O terceiro período seguiu o mesmo camiño que o anterior, cos boirenses moi serios no bloqueo. O seu acerto nas dúas parcelas da pista deron xaire para desequilibrar o duelo ao seu lado e poñer o 2-1 logo de anotarse un novo tanto ou mandar no terceiro xogo por 25-20. Todo cambiou no cuarto set. O Dumbría subiu as súas prestacións en defensa e atopou os socos con bons remates, colocando de novo o empate ou gañar o xogo por un amplo 18-25. O quinto set decidiu o gañador. O Rotogal sufriu un baixón no seu xogo, o que upou o Dumbría a levarse a vitoria ao impoñerse por 11-15. Derrota que frea a xeira de triunfos do Boiro Voleibol, que rematou a sexta xornada da Superliga 2 no terceiro lugar da clasificación do Grupo A.